Olas estresadas, somos Antía y Alberto y volvemos una vez máis coa sección Non se estrese. Hoxe imos a falar do efecto Matilda. Foi nomeado pola investigadora e historiadora Margaret Rossiter no ano 1993 facendo unha versión do coñecido efecto Mateo. Imos a ir paso a paso. O efecto Mateo ven a dicir que un autor de renome no mundo da ciencia sempre vai levar todos os recoñecementos, ter máis facilidades para conseguir financiación e premios, aínda que outras persoas sen tanto prestixio aporten o mismo a ciencia. Este efecto foi descrito pola socióloga Harriet Sackerman no ano 1960. Pero sabedes quen se levou os méritos deste descubrimento? Efectivamente, un señor famoso, o sociólogo Robert Merton, que en 1965, despois de publicar o seu artigo O efecto Mateo na ciencia, levou todos os méritos. Como anécdota, este efecto ven dunha parábola do Evangelio de Mateo, a parábola dos talentos. O efecto Matilda chamase así pola sufraxista Matilda Josley Gage. E isto dálle explicación á invisibilización consciente das aportacións das mulleres na ciencia. Senón, dillo a Rosalind Franklin, que a pesar de que sen a súa fotografía na que se demostraba a estrutura do ADN e todo o seu traballo, ninguén a nomeou no discurso cando recolleron o Nobel polo descubrimento da estrutura molecular do ADN. Ai, señores Francis Crick e James Watson, que pequeno olvido, eh? Hoxe en día existe a campaña No More Matildas, co apoio de diversos organismos, a fin de recuperar a presenza de mulleres científicas esquecidas na historia. Ao final, do que se trata é de que aparezcan nos libros dende primaria ata o bacharelato. Ata aquí a explicación do efecto Matilda. Esperamos que a partir de agora busquedes máis mulleres científicas descoñecidas, que vos gustase o vídeo e se tedes algún comentario, poñedo aquí abaixo.